Hoxe non é o habitual, non é un venres, senón que é un martes, e veu motivado pola celebración de Fitur a semana pasada, a Xunta de Goberno local prevista para o venres a pospuxemos para hoxe martes. E falando de Fitur, pois teño que decir que estamos impresionados coa gran acollida que tivo a campaña do noso destino turístico, unha campaña 100% Rías Baixas, e tamén como gran acollida todas as propostas que levamos á Feira Internacional de Turismo. Por iso que a estas alturas eu creo que convencemos aínda a moitos máis de que a nosa provincia, de que o noso destino Pontevedra é un destino cheo de inexperiencias inolvidables e interesantes, e que somos unha provincia para disfrutar ao 100%. E dito isto, é o que hoxe nos toca, que é a celebración dunha xunta de goberno que xa tivemos, e logo a celebración de dous plenos, un pleno ordinario e outro extraordinario correspondentes ao mes de xaneiro. Xunta de goberno. Ben, pois esta semana aprobamos en xunta de goberno preto de 5 millóns de euros en materia de formación, emerxencias, cultura, deporte, infraestructuras e promoción económica. En concreto, algo máis de 1 millón de euros para o convenio dos grupos de emerxencia supramunicipais, máis de 1,7 millóns de euros para avanzar na rehabilitación de Santa Clara, máis de 900.000 euros na adxudicación da estrada provincial EP 0405 entre a Xesteira e Almofrei, no concello de Cerredo de Cotobade, 600.000 euros para o novo programa Máis Música, 320.000 para o programa Máis Xuntas, tamén novo, 130.000 euros para apoiar a celebración da proba ciclista O Gran Camiño e 130.000 euros para suministrar illas ecolóxicas de contedores a 11 concellos da provincia de Pontevedra. E comezamos por algo que xa coñecen vostedes moi ben, que xa a principios da semana pasada o vicepresidente Rafa Domínguez os informou. E hoxe aprobamos por máis de 1,7 millóns de euros o expediente para contratar a redacción do proxecto e a dirección de obra da rehabilitación arquitectónica e ampliación do convento de Santa Clara. Eu creo que estamos dando pasos cara adiante, pasos serios, pasos reais, que nos conducen a que este convento renovado e aberto á cidadanía sexa unha realidade. E unha cousa son as hipótesis ou cábalas, e outras moi distintas son as concrecións, e creo que o Goberno da Diputación está traballando para ofrecer das segundas. Por iso que, ademais destes avances, tamén o venres asinábamos un protocolo de colaboración ca Xunta de Galicia, en concreto o presidente Alfonso Rueda, pois achegábase á cidade de Pontevedra para asinar ese protocolo en base ao cal vai supoñer unha achega de 6 millóns de euros ao proxecto. E desde aquí, pois quero volver a salientar que a colaboración institucional dá os froitos, e tamén agradecerlle a implicación do presidente da Xunta, que como pontevedrés, que sabe que Santa Clara é unha xoia, e tamén que o gran futuro que pode ter con esta rehabilitación. Pasamos a infraestructuras. Hoxe adxudicamos as obras de ensanche e mellora da seguridade viaria no primeiro quilómetro e medio da estrada EP 0405, a Xesteira Almofrei, en Cerdedo Cotobade, por algo máis de 900.000 euros. E que imos a facer nesta estrada provincial? Bueno, pois imos a construir unha nova senda peonil dun quilómetro de longitude pola marxe esquerda da estrada. Nos tramos onde non se poida executar esa senda peonil, imos a crear zonas de convivencia onde terán preferencia aos peóns, e logo por vaise a limitar o que é a velocidade a 30 km por hora, ademais de mellorar o trazado, a drenaxe e a canalización e soterramento das redes de saneamento. No referente a emerxencias, pois os que todos coñecemos como os GES, grupos de emerxencias supramunicipais, pois hoxe aprobamos a prórroga do convenio entre a Diputación, Xunta de Galicia e Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento destes grupos no ano 2024.
un convenio a través do cal a Deputación aporta o 40% do orzamento total, o que supón algo máis de 1 millón de euros, a Xunta de Galicia 52,5% e os municipios un 7,5%. Como novidade, pois ben, como novidade, este convenio recolle o incremento de financiación, xa que este ano cada GES recibirá 40.000 euros máis, estaban recibindo 280.000 e pasarán a recibir 320.000 euros. Créase un subgrupo de emerxencias de 6 membros no Concello do Grove. Era unha petición que levaba tempo realizando o Concello e que vimos de facer realidade. E aquí, neste caso, o financiamento será de 160.000 euros. E outra das novidades é a que fai referencia aos servizos municipais de Ponteareas e Sanxenxo, donde igualamos a financiación a dos GES. E aquí pasamos dos 150.000 euros aos 320.000 euros dos que falaba antes. Cambiamos de terzo. Dentro do proxecto da túa man, hoxe aprobamos o expediente para contratar por 130.000 euros illas ecolóxicas con contadores de reciclaxe en 11 concellos. Agolada, Arbo, Barro, Campolameiro, Cuntis, Forcarei, Meis, Mondariz, As Neves, Rodeiro e Pontecesures. Aquí as empresas interesadas que queiran optar este contrato, pois poden presentar as súas propostas durante un prazo de 15 días logo do anuncio da publicación do anuncio da licitación. E como sabedes, ou da túa man, xa o contei en máis roldas de prensa, pois busca visibilizar e modernizar o pequeno comercio local e tamén crear vínculos en toda a cadea de valor do comercio local e do produto de quilómetro cero. Outro tema. Lle o momento de presentar e dar luz verde a unha iniciativa novidosa en materia de igualdade. Hoxe aprobamos as bases para o programa Máis Xuntas, ao que destinaremos máis de 320.000 euros. E a través deste programa, o que queremos é mellorar a formación básica das mulleres da provincia e as súas condicións de vida. Queremos crear redes de apoio para impulsar a participación activa e a xeración de vínculos. E tamén fomentar as relacións interpersoais, romper co illamento e impulsar intercambios de experiencias. Como faremos? Pois a través de 207 obradoiros dirixidos a entidades sen fins de lucro da provincia que teñen un ámbito de actuación que é a promoción das mulleres. A cada entidade ofreceremoslle un obradoiro para entre 20 e 25 persoas e logo aquí poden escoller entre un amplo catálogo que abarca 4 temáticas. A primeira delas, a tecnoloxía, que contempla cursos de alfabetización digital e manexo de tecnoloxía. Outro que é máis creatividade, outra temática, con talleres de pintura, teatro, encontros con lectoras e artesanía. Máis natura, centrada nas plantas medicinais e a conservación de alimentos, a xardinería ou huertas, e unha cuarta e última temática que é máis saúde, con obradoiros de yoga, pilates, tai chi, ximnasia hipopresiva, en fin, unha ampla gama de actividades orientadas ao benestar físico e psicolóxico. As entidades interesadas que se poden beneficiar deste obradoiro teñen o prazo para facer a solicitude entre o 1 de febreiro e o 1 de marzo. Por lo tanto, mañá xoves, insisto, abrirase o prazo para que poidan facer esas solicitudes. De benestar e igualdade pasamos á cultura. A cultura o facemos ca aprobación das bases do programa Máis Música. Un programa que contará con un orzamento de 600.000 euros e co que pretendemos colaborar cos concellos de menos de 50.000 habitantes na súa programación cultural. De feito, co programa Máis Música imos poñer a disposición dos concellos actuacións musicais profesionais de grupos inscritos no catálogo de grupos Máis Música, co obxectivo de difundir e fomentar a cultura galega. Por pasos. O primeiro
imos abrir un prazo de 10 días hábiles para que os grupos se inscriban no catálogo Máis Música. Isto nace dunha proposta que xurdiu nunha reunión que tivemos recentemente co sector. Logo, os concellos poderán facer as solicitudes destas actuacións destes grupos entre o día 1 e 15 de marzo. E, por último, todas as actuacións que teñen que ser de balde deberán desenvolverse entre o 1 de maio e o 31 de decembro do presente exercicio do ano 24. E xa para rematar, na Xunta de Goberno aprobaremos o patrocinio deportivo do Gran Camiño, unha proba ciclista que chegará á provincia o vindeiro 25 de febreiro, ya que destinaremos algo máis de 130.000 euros. Trátase, como saben, dunha proba UCI de ciclismo que tirá lugar entre os días 22 e 25 de febreiro e que contará coa participación de estrelas como son o vixante gañador do Tour de Jonas Vingegaard, ciclistas da talla mundial como Nairo Quintana e mesmo Egan Bernal. A proba consta de 4 etapas, a última etapa será na provincia de Pontevedra. Aquí será o escenario do prato forte, porque, xa digo, celebrarase a derradeira decisiva etapa raíña entre Ponteareas e o Monte Aloe de Tui o día 25. Eu, bueno, o vivín este domingo en primeira persona a exixencia dese percorrido, ademais, xunto con lendas do ciclismo como Óscar Pereiro e un rejuvenecido Álvaro Pino e tamén o organizador da proba Ezequiel Mosquera. Bueno, eu tomei un pouco con máis calma que eles, teño que teño que dicilo, pero nunca tan mal, nunca tan mal. Xa digo, bromas á parte, para nós é fundamental para a Diputación apostar por captar, impulsar e colaborar coa organización de grandes eventos deportivos no noso territorio, que son unha panca para a proxección do turismo deportivo e da nosa marca como provincia. Seguro estou que vamos a vivir un espectáculo 100% Rías Baixas. Logo, xa fora do que é a Xunta de Goberno e para rematar, celebraremos 2 plenos, nos que, en primeiro lugar, tomaremos coñecemento de renuncia ao seu cargo de deputado provincial do voceiro do Grupo Socialista Carlos López Fon, aos que, de verdade, lle deseamos as mellores das sortes a título personal, que foi moitas cualidades, pero eu, desde que son presidente, antes que xa tiña boa relación con el, pois foi Carlos, o voceiro socialista, unha persoa ca que sempre tivo aberta unha cale de comunicación institucional, por iso que agardo que a súa sucesora pois que siga no mesmo camiño, porque que non rache con iso, porque a provincia necesita tender pontes e non tanto sectarismo. En segundo lugar, outro dos puntos que vamos a tratar, pois é o que se refire á aceptación dunha encomenda do Concello de Baiona para unirse ao convenio marco para a presentación do servicio de vixiancia e inspección en materia de residuos municipais. Trátase dunha iniciativa da Diputación de Pontevedra para fomentar a separación dos residuos e cumprir con a normativa europea. E coa incorporación de Baiona xa son 15 os concellos inscritos neste convenio, a través dos cales a Diputación asume a labor de inspección e que conta con un orzamento que rolda o €500.000. E, finalmente, neste pleno ordinario, o Grupo Provincial do Partido Popular vai a defender unha moción para expresar o seu rexeitamento ás subas das peaxes na AP9 e AP53, exixir a transferencia a Galicia da titularidade da AP9 e tamén solicitar ao Goberno de España a liberalización da peaxe da AP53 no treito Santiago-Santo Domingo en Dozón, que é a autoestrada que vai de Santiago a Ourense e que logo de Santo Domingo a Santiago de Compostela, a Ourense, a Xunta de Galicia está asumindo os custes da peaxe e o que se solicite é o mesmo tratamento por parte do Goberno de España po treito, xa digo, entre Santiago e Santo Domingo en Dozón. E logo celebrarse un pleno extraordinario
a petición do Grupo Socialista para debater dúas mocións, unha sobre microplásticos e logo outra sobre un proxecto dunha estrada provincial a Moe dos Valos no Concello de Pazos de Borbén. E aquí, a petición deste pleno extraordinario veu motivada por a non inclusión na orde do día do pleno ordinario. Non a incluímos porque nós, cando convocamos o pleno, non tiñamos constancia, non nos chegaran esas dúas mocións, e chegaron pasadas a convocatoria, unha convocatoria que todos os grupos saben que se realiza sempre o mesmo día e á mesma hora. Son cousas que descoñecemos, lóxicamente, porque se incorporaron tarde, pero se digo, en todo caso, pois vamos a debatelas nese pleno extraordinario. Eu, pola miña parte, eran os asuntos que quería comentarvos nesta rolda de prensa, e se hai algunha pregunta, pois gustosamente vos respostarei. Ben, bueno, ali tivemos, sabedes que o mércores ás 12:30 fixemos a presentación do que foi a nosa campaña. Eu que xa participei en varias perdón, en varios fitures nas condicións por delegado territorial e mesmo como alcalde, o ambiente que se percibía en todo o que era a exposición e o tipo de público e perfil, pois claramente demostrara que había moitas expectativas en canto a coñecer a promoción dun destino que sabedes que é Ambexa. Cando digo Ambexa, a datos me refiro cando mesmo calquer viaxeiro que quere vir a España en Booking o primeiro que busca é Pontevedra. E iso era unha realidade que se palpaba. Por tanto, ali, xa digo, estamos super orgullosos de que esa boa acollida que está a ter este destino. E o que fixo con esa presentación por foi amplificar moito máis. E, de feito, pois, houve moitos encontros de grupos e xente do sector. Como tamén importante foi unha cousa novidosa que se fixo, que foi un encontro que tivemos na Casa de Galicia ese mismo día, donde o que buscábamos era a interacción de alcaldes, alcaldesas, xestores dos xeodestinos con perfiles de turismo. E ali pois, tivemos un encontro que xa digo, foi moi ben acollido porque permitiu un intercambio e unha interacción e coñecer de primeira man pois o noso destino para profesionales do sector. E logo, pois houve a parte de a novedosa, que foi novedosa degustación de té, como tamén a presentación do proxecto Trazas, algo que pois tamén non deixou de sorprender en definitiva, é dicir, a valoración que é moi satisfactoria. Sí, decía un desayuno informativo el presidente Rueda que apostaba por todos los proyectos en Pontevedra. Non sei se que lle parece porque, bueno, a Diputación tiña aí a Escola de Enfermería, que era facer no Hospital Provincial esa residencia para a universidade e tamén o traslado da biblioteca ao edificio de Facenda en San Francisco, que había que facer algo tamén como o que se fixo con Santa Clara. Pero como os fillos de Santa Clara, en canto a... Que o de Santa Clara estaba moi ben feito, que había que facer algo parecido. Ben, eu Observar. creo que, bueno, demostramos, eu comentaba antes a raíz do de Santa Clara que as vías de colaboración son determinantes para que se executen proxectos estratégicos, neste caso, pois, na cidade de Pontevedra ou na cidade de Vigo ou en calquera dos concellos. A Diputación, ante proxectos que sexan estratégicos, independentemente quen tome a iniciativa, pois vai a estar aí. Bueno, vale. Unha pregunta Bueno, aí estánse celebrando reunións continuas nun clima por todas as partes de querer chegar a acordos. E dentro dese clima eu confío que, ademais, estou convencido que máis pronto que tarde vamos a chegar a un acordo entre todas as partes. Non teño dúbidas de ningún tipo. Moi ben.